Ben, pois, bo día, benvidos ao Consello da Cultura Galega, tanto a xente que está aquí físicamente como os que nos siguen por streaming. Imos comezar ca primeira das mesas desta intensa xornada de hoxe. A mesa titúlase Activar o patrimonio na sociedade, a ciencia pública como paradigma. Imos contar como primeiro ponente a Felipe Criado, que é un arqueólogo moi coñecido en Galicia. Ele é director do Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, o INCIPIT, presidente da Asociación Europea de Arqueólogos, pero, ademais, eu creo que o que singulariza, digamos, a súa presencia aquí é que, xusto precisamente sobre este tema da ciencia pública, da construcción pública do coñecemento, Felipe Criado, pois, eu creo que nas últimas décadas se ten distinguido como un dos investigadores máis preocupados a nivel teórico por tratar sobre estes temas e por escribir sobre estas cuestións. Así que eu non me vou retrasar máis. Benvido ao Consello, Felipe. Gracias, Manuel. Gracias, de feito, pola invitación para estar aquí, porque sempre é unha honra e un gusto participar nas actividades do Consello, que son de grande interés, como particularmente esta que hoxe nos convoca a todos. Gracias, de feito, pola honra e a responsabilidade de comenzar a xornada e co cal intentarei facer o que os organizadores da mesma me pediron, que foi deliñar algunhas ideas xerais que paga a pena traer o contexto que estamos aquí a discutir. Gracias, polo tanto, os organizadores tamén pola confianza que teñen posto en min. Para empezar o que, en algúns sentidos, ao mellor non, pode ser, ou cando menos en algúns casos ter, plantexar certas dúbidas ou cousas debatibles, quero facer miña a invocación que fai un momento Francisco Fierros nos utilizaba para rematar a súa intervención. Esa invocación a que o diálogo é só posible se estamos dispostos a aceptar que o outro tamén pode ter razón. Sobre se fixéramos ese principio habitualmente, entre outras cousas, non nos pasaría o que está a pasar, sin máis, na política nestes días. A ver, o marco no que quero desenrolar a presentación é sobre a base de que en patrimonio hoxe creo que somos moitos profesionales que estamos a pensar que temos un problema. E o problema é fundamentalmente que a xente en gran medida está de costas o patrimonio. Simplemente falar de patrimonio inmediatamente concita unhas sospeitas, unhas suspicacias, cando non directamente recelos, en Galicia en concreto, pero non só en Galicia. Teño visto recentemente que isto está a pasar incluso en outros países, non só en comunidades do Estado español, sino en outros países. Cando se di patrimonio, a xente, en vez de pensar no patrimonio real, no que pensa é na oficina de patrimonio que, facendo gala dun preservacionismo extremo, que a súa vez o único que fai é implementar un certo exclusivismo que os profesionales do patrimonio temos desenvolvido durante os últimos anos, pois se pensa directamente en esa oficina que vai a decir que non. Por iso, para comenzar, traía aquí unhas imaxes do tipo de actitudes que non son de recibo neste momento en patrimonio. Actitudes que humillen a xente cando estamos a falar do patrimonio, nin sequera incluso, aunque dun xeito paternalista, ese tipo de estruturas verticais de comunicación as podamos presentar dunha forma máis doada como esta viñeta das teries. O que necesitamos son relacións horizontais. E por iso trouxen aquí esta imaxe de un grupo de mulleres aboríxenes australianas generando un mito, reactualizando o patrimonio constantemente nun plano dialogal que percorre ao redor dun círculo de un xeito totalmente horizontal. Temos un gran problema en patrimonio, que é a falla da integración entre a investigación e o desenvolvimento da xestión do patrimonio. Temos un problema que arraiga tamén unha cousa concreta. Algúns pensamos que, desgraciadamente, os anos bons, os anos das vacas gordas, foron tirados á basura e dilapidados para ser capaces de incorporar e vincular a xente, a ciudadanía, o patrimonio dunha forma moito máis activa do que hoxe está a pasar. Está claro que está independente a generación de fórmulas para implicar claramente o patrimonio na xenda política, poñela no centro da política cultural. Paradóxicamente, aunque parecería que
isto se podía dar por descontado, non sempre o patrimonio realmente está no centro da política cultural, está incluso por demostrar que moitas veces haya unha política cultural. E hai un grandísimo problema que en realidade empeza a ser por onde esbozar a solución. Nos temos que focalizar máis no valor cultural, na produción de valor cultural. E, de feito, o que vou a falar moito a continuación é precisamente do xeito de producir de valor cultural e de como, para a produción dese valor cultural, a interacción cos profesionales e cas técnicas de comunicación é básica. Para seguir, quería recordar algo tamén que é obvio, que este tipo de problemas que temos non están solos. Son problemas que, en definitiva, acompañan as grandes transformacións que están a experimentar a nosa sociedade neste momento. Non vou entrar en elo porque son tópicas. Si paga pena o mellor decir que no oído da ciencia, non só da ciencia, sino da tecnociencia, da tecnocracia, debates importantes sobre a cultura, o patrimonio e todas estas outras cousas relacionadas están a perder cada vez máis pulo en comparación coa que se supoñen que son as grandes tecnoloxías que nos sacarán da crise e nos permitirán inventar o terceiro milenio, o século XXI. E, por suposto, é un problema ao que ninguna práctica social pode ser allea, que é a tremenda inequidade que se está a experimentar e o proceso crecente, galopante de crecimento da desigualdade en todo o mundo. Ben, parte da solución precisamente está aquí, en darnos conta que os problemas non veñen solos e que, polo tanto, tampouco estamos solos para buscar unha solución. Parte da miña intervención vai consistir, solamente a primeira parte, uns minutos máis e despois volverei enseguida aos temas de patrimonio, vai a consistir en reclamar ou mostrar como o que se está a facer no paradigma que se chama ciencia pública, de alguna forma está dándolle a resposta simétrica ao que está pasando cando en patrimonio falamos da necesidade de poñer o público dentro do patrimonio e de construir un patrimonio público, de construir unha praxis pública do patrimonio. Estas cousas, en definitiva, ocurren cando simplemente se adopta un principio moi básico, que non se pode facer nada sen consultar ca xente. Iso é algo que neste momento creo que xa todos deberíamos de aprender ou ter aprendido dunha vez. Non se pode implementar ninguna medida nin de xeito autoritario, pero tampouco apelando ao pensamento ilustrado, a bondade da boa ilustración. Calquera cousa que se faga ten que ser consultada. Iso é parte do tema que alienta precisamente a generación do paradigma da ciencia pública, que tamén algúns chaman ciencia posnormal. Normal sería a ciencia que se está a practicar neste momento en diferentes ámbitos, en todos os ámbitos do que é hacer científico. A ciencia posnormal é a ciencia que se sale precisamente de ese consenso que arranca de feito desde a Segunda Guerra Mundial e arranca en gran medida, nunca se dirá suficientemente, porque nunca se valora desde a importancia que o proxecto Manhattan tivo para a conformación da ciencia contemporánea. E desde ese consenso, que é o que creou a normalidade científica, estamos cada vez máis a ver que hai que empezar a crear un consenso distinto. Ese consenso pasa por facer ciencia coa xente, o que implica traer a xente, traer o público, incorporar activamente o público na ciencia. Eso nos leva directamente ao problema de quen é o público. Como se define que é o público? Bueno, na ciencia posnormal, de feito, o público está perfectamente definido, con unha definición concisa, precisa e práctica que penso que é tremendamente útil no ámbito do patrimonio e sería tamén tremendamente en moitos outros ámbitos, comenzando pola política. Que é o público? O público está conformado, para a ciencia posnormal, por aquel elenco de personas, de asentes, que están afectados por calquera decisión que se tome. Eso, se o pensades un momentiño, non vou alargar máis, é o que, en definitiva, constituye o público, o grupo, en definitiva, de xente que hai que tomar en conta cando se pon en marcha un determinado proceso. Ben, en relación precisamente con todo eso, é característica básica deste novo paradigma emerxente de ciencia, que por demais xa empeza a ter anos, insistir no open access, no acceso aberto aos resultados de información, algo, por certo, que en patrimonio sigue estando pendente,
É dicir, igual que na ciencia todos os científicos e científicas xa asumimos hasta o punto de que xa empeza a ser palabra de lei que os resultados das investigacións pagadas por fondos públicos deben revertir na sociedade de xeito aberto o antes posible. E os únicos grandes problemas que temos aí para facer eso son os intereses dos consorcios editoriais privados, pero aínda así a estes consorcios editoriais se lles está estamos a ser capaces de cambiar o paso para que os resultados de investigación pagada por fondos públicos chegue ao público de forma aberta canto antes. Isto non está a pasar en patrimonio. Isto non está a pasar en patrimonio. En moitos países, e non só en Galicia, os resultados das intervencións en patrimonio, incluso os resultados daquelas intervencións pagadas pola financiación pública, siguen pechadas. E no mellor dos casos están abertos, pero con tecnoloxías, mellor dito, con falla de tecnoloxías tan abrumadoras que non hai forma doada de precisamente acceder a ese tipo de datos. Bueno, sigo. A incorporación do público implica que moitas veces máis que falar de ciencia, de coñecemento, de produción de ciencia e coñecemento, temos que falar de coproducción de ciencia e coñecemento, de coproducción de ciencia cos axentes involucrados, afectados precisamente por esa actividade. Isto pode ser, e o é, moi difícil cando vamos ás ciencias duras, ás ciencias físicas, matemáticas e demais, pero se o pensades ben, en cambio, isto é non só doado de facer, sino, ademais, obrigado a facelo cando vimos o mundo das humanidades e das ciencias sociais, donde a posibilidades reales de facer procesos de coproducción de coñecemento co público, coas comunidades, están aí. Todo isto precisa unha información activa. Unha información, isto é unha idea forte que quero resaltar aquí para comenzar, que ten que superar o paradigma normal da divulgación científica. E chamo paradigma normal da divulgación científica aquel que xa hoxe por hoxe dá por asumido que porque estamos a traballar con fondos públicos, ao rematar o traballo, o mínimo que temos que facer é volver ao público dar unha charla de divulgación ou facer un microvídeo de YouTube ou calquera outra cousa parecida. Vale, esa é unha solución que valía fai 20 anos ou 30 anos e, de feito, daquela non se facía. Hoxe non chega. Hoxe a divulgación, a difusión non é eso. Porque eso é, se o pensades un poquinho ben, e además supoño que aquí habrá profesionales da comunicación, así que entenderedes mellor, se o pensades ben, ese paradigma de difusión o que fai é petrificar o público como un vulgar espectador, como un espectador pasivo. Non, o público ten que ser incorporado dun xeito tan activo que o paradigma normal de divulgación, de difusión científica, de falar, de explicar a xente en Román Paladino o que fixemos non chega xa. A xente se ten que incorporar de outra forma distinto. Deixademe comentar unha anécdota moi concreta que pode simplificar isto. Fai uns poucos anos, nunhas jornadas parecidas sobre medios de comunicación e ciencia, organizadas pola WIMP en Santander, ao que foron invitados os principales periodistas científicos e científicas do Estado español, o subdirector de moi interesante, que fixo a intervención máis interesante e a intervención de xeito máis polémica, intentando precisamente romper o terreno e desbrozar o terreno e abrir campo para novas cousas, dixo algo que os científicos que estaban na ASA botaron enseguida as mans á cabezas. Dixo, vamos a ver, se os usuarios da ciencia que estamos agora a facer, da política científica que estamos a pergeñar agora, son os cidadáns do mañán, e os cidadáns do mañán son os rapaces que os estemos nas escolas, como é que non lles vamos a preguntar a eses rapaces cales son as prioridades da investigación científica? Claro, todo o mundo na SA, bueno, casi todo o mundo, botou as mans á cabeza dicindo isto é populismo, isto é tópico, isto non pode ser, non hai forma de facelo. Pero non se trata de se hai forma de facelo ou non, se trata da intención, se trata da mera idea, é dicir, facemos políticas e políticas científicas ou de patrimonios para xente que en realidade chegarán a ser usuarios dentro de 10, 15, 20 anos e que hoxe son rapaces nas escolas. Como podemos implicar precisamente o punto de vista, a preocupación deses rapaces que moitas veces, de feito de novo no ámbito do patrimonio, precisamente abren novas posibilidades de traballo, de pesquisas na investigación?
Ben, decía que parte da solución é pensar que non estamos solos. Para ejemplificar isto, me permitín traer algo que captei onte mesmo de Facebook. Non sei se lerá ben en toda a sala. É un post convocando unhas jornadas vincelladas a un proxecto de investigación na Universidade de Oxford este mes de setembro que ven. Fixádevos que está a decir unha serie de cousas que se podrían traducir directamente ao patrimonio. O patrimonio é un espacio clave para as controversias, para tratar con temas tales como el acceso, a accesibilidade, o control, el espacio, el poder. O patrimonio tamén é un espacio para a construción de identidade, de sentido de pertenza e de comunidade. Por eso convocamos a académicos, a investigadores, a activistas, a teóricos, a políticos, a periodistas e a practicantes en xeral a estas jornadas para que veñan á Universidade de Oxford a contarnos as súas actividades. Isto se podía traducir ao patrimonio. Non están falando de patrimonio, están falando de deportes. Están falando dun análisis crítico do que é o deporte. Isto é un exemplo bonito, podíamos traer calquera outro, vos teredes moitos como eu, de como precisamente os grandes temas que nos deben de preocupar son temas que non son exclusivos do noso campo, senón que están aí. Que podería falar? Non levo media hora, non vou a falar media hora, pero temos que ir abondando o tempo. 20 minutos. Levo 20. Levas 15. Bueno, a ver se en 10 minutos podo pasar. Teño aquí tres pantallas que se trato, e iso que a simplifiquei, no backstage da presentación, por se acaso despois orden cousas, a lista é moito máis larga. Pero tengo aquí tres pantallas nas que me vou a centrar nos temas máis importantes que son eso, ideas para unha solución. A primeira idea clave é centrarnos nos temas de valor social, de como producimos valor social e, por tanto, hai que definir o valor social, definir como se produce, definir como o valor se valoriza a través da circulación. Esta idea de insistencia no valor social quere dicir que temos que pensar que o patrimonio non é sollo, que o é tamén valor económico. O patrimonio ten moitas cousas novas que poden estar a pasar en patrimonio, arraigarán aquí, e, sobre todo, o capital simbólico. Ten un valor simbólico importantísimo. Isto nos leva a outro tipo de problemas que agora vou a saltar, como son as relacións, precisamente, cos bens comuns, cos comunes, ca man común, vamos a decirlo en galego. Isto nos leva tamén aos problemas de propiedade, aos dereitos colectivos. Isto vamos a saltalo para insistir nesta seguinte idea de que el patrimonio necesita gente. Pero isto é moi fácil e moi doado en patrimonio porque o patrimonio ademais chama a xente. Xa falei un pouquiño de que non pode haber de que necesitamos unha política de patrimonio, ora compre decir que esa política de patrimonio non se pode facer se unha estrategia precisa para incorporar e vincular a todos os diferentes sectores disciplinares ou sociales no mundo do patrimonio. Entón, a pregunta práctica que chega aquí é, bueno, e como vinculamos esa xente? A resposta práctica é moi sinxela. Respondendo a esta pregunta, cal é o vínculo que vencella a xente co patrimonio? Calquera proxecto de patrimonio debería descomenzar por ser capaz de identificar cal é o vínculo dos diferentes tipos de comunidades que deambulan en torno a ese patrimonio con ese patrimonio. Non poderíamos facer unha investigación, un estudo, un diagnóstico, unha intervención sobre o patrimonio sin ser capaces de tipificar este vínculo. E unha vez que o identificamos, actuar con e sobre el. E para iso, de feito, unha política de información, unha estrategia de información parella ao traballo é básico. A falar do vínculo nos leva a dúas cousas que máis ou menos xa comentei. Vale, hai que incorporar as comunidades. O problema, entón, é cal é a comunidade? Pois é moi doado responder esta resposta cando os arqueólogos, antropólogos, especialistas en patrimonio traballamos con comunidades indígenas. Pero o que non é tan doado é aceptar que en calquera sitio, en calquera lugar, hai indígenas en relación co patrimonio. Esa é a primeira comunidade de referencia. Mais aló das comunidades que se podan especificar, temos que construir unha imaxe, un ámbito do público. Xa falei antes de con que pregunta, respondendo a que pregunta podemos construir que é o público.
Necesitamos, en relación con todo isto, proxectos abertos que estimulen a participación. Isto pasa tamén por algo que, por exemplo, non vou a decir que este pendente en Galicia, que está, pero para que non fagamos un problema desto un pouquiño ensimismado, direi que agora mesmo un dos grandes problemas que na Asociación Europea de Arqueólogos temos identificados como importantes, que é como incorporamos o traballo de voluntarios e voluntarias, de aficionados e aficionadas, no mundo das intervenciones arqueolóxicas, máis en xeral no mundo do patrimonio, porque o exclusivismo do que temos feito gala durante 30 anos desbotou a esta xente, botou na fora dos ámbitos. Vou a saltar directamente a este outro punto. Os profesionales do patrimonio, isto é algo que me parece que moitos de nós podemos ter claro, pero en particular isto foi o resultado concreto e preciso dun workshop, dunha reunión que fai 3 semanas tivemos en Estados Unidos os representantes, os presidentes, sábeme decir, de diferentes asociacións internacionales de arqueoloxía. E ali identificamos cales eran, de forma concisa, as capacidades que os novos arqueólogos e arqueólogas teñen que ter para futuros. E creo que podo estender isto ao mundo do patrimonio. De feito, foi moi divertido, porque todos, falando desde as nosas perspectivas, dixemos a arqueoloxía ten un problema, ninguén quere xa traballar con arqueólogos, o traballo dos arqueólogos está constantemente baixo sospeita, as entidades públicas e privadas desbotan a arqueoloxía e non queren pagar traballo arqueolóxico, pero ao mesmo tempo, como cando se pensa en sentido positivo, ao mesmo tempo que surde a crítica ou a identificación do problema negativo, surde a oportunidade, porque ao mesmo tempo ali dixemos todos, sí, pero esas mesmas entidades que nos din que non queren seguir contratando arqueólogos e arqueólogas nos están a decir que tipo de arqueólogos e arqueólogas precisan para o futuro. E o que precisan son arqueólogos e arqueólogas que cumplan estas 3 condicións. Capacidade para traballar en multitarea. É dicir, por decirlo de outra forma, capacidade para intervir transdisciplinariamente, para ser axentes dialogantes en entornos transdisciplinares. Dixen 3, son 4. Capacidade de traballar de forma orientada a problema. É dicir, identificar o problema, non traballar disciplinarmente, non traballar temáticamente, non traballar ca idade do bronce, traballar co problema concreto, que pode ser como este xacemento arqueolóxico valorizado socialmente mellor. E, por último, a cuarta habilidade que precisábamos aquí son habilidades comunitarias, capacidades para producir social engagement, para producir unha implicación da acción arqueolóxica e patrimonial, das prácticas arqueolóxicas e patrimonial ca sociedade. Estas 4 ideas creo que son básicas: multitarea, transversalidade, problema e habilidades comunitarias. Dicirme, por certo, se estas tareas, entre outras moitas cousas, non involucran e crean un espacio moi claro para que as técnicas da comunicación, do xornalismo e os profesionais da comunicación e do xornalismo encontren un nicho moi clariño no seu mundo de traballo. Vou insistir en 3 ideas desta presentación, e xa rematarei. A primeira é que todo isto se alinea con un objetivo que deberíamos de ter moi en conta e ao cal o patrimonio pode claramente contribuir, que é facer unha reconquista do espacio público. Algo que está, de feito, vencellado ca búsqueda dun novo suxeto social, pero, bueno, vamos a decirlo en reconquista do espacio público, é dicir, creación de novos espacios públicos, o que significa, ao final, creación de novas formas de cidade, novas formas de ciudadanía. Unha ventaxa tremenda do patrimonio aquí é a ventaxa que os arquitectos e a arquitectura ten tido durante séculos, que porque intervimos espacialmente, intervimos en espacios, podemos acompasar mellor, podemos estimular mellor o surdimento de novas prácticas de acción social. Isto nos me leva a segunda idea que quería definir. A necesidade de pensar nos novos roles que os profesionales do patrimonio teñen que ter. E outro día tamén, en varios contextos distintos, fixemos unha reflexión sobre cales son os roles
actuales dos profesionales do patrimonio. Por exemplo, se pensamos en arqueoloxía, os roles habituales dun arqueólogo ou arqueóloga son excavador, prospector, investigador, etc. Non, a ver, vamos a pensar dun xeito máis amplio. Cales son os roles que neste momento temos que xugar? E o que veo aquí, está en inglés, pero o que veo aquí claramente de xeito inmediato foron que os roles actuales e para o futuro son estos. Conservadores, pero, bueno, non no caso concreto conservadores de museos, é dicir, xente que conserva, xente advisor, xente que dá consello, xente que consultes, xente que é capaz de ofrecer soluciones, de monitorizar esas soluciones, de mediar entre esas soluciones e os outros profesionales ou comunidades que están involucradas nesa solución, de diseñar as soluciones, de facer de abogado dos que non poden falar por si mesmos ou dos que non falan con claridade, de ser, ademais, promotores, enforzadores e, por suposto, activistas. Estos son algúns dos novos roles nos que podemos pensar. Estos roles, de novo, van a carón, en gran medida, das oportunidades con as aceitadas integración das técnicas e profesionales da comunicación nos poden aportar ao patrimonio. E remato dicindo, porque hoxe estamos a falar de comunicación e comunicadores, pero me parece que igualmente é necesario abrir camiño a unha idea que eu teño central desde fai varios anos. No noso instituto levámola en gran medida bastante a cabo. Non podemos facer nada en patrimonio sin incorporar a antropoloxía e os profesionales de antropoloxía. Podríamos decir incluso que isto se pode estender a socioloxía e sociólogos e sociólogas, pero en particular direi a antropoloxía. Porque esa é a disciplina, esos son os profesionales que precisamente dispoñen dos mecanismos para poder dialogar activamente co público. En definitiva, o gran desafío que temos, para min, é como o patrimonio pódese de xeito involucrar de novo con os grandes problemas que ten a humanidade. Os grandes problemas, algúns podían decir outros distintos, pero eu, ao meu modesto entender, os problemas que creo que deben de constituir o noso principal ámbito de referencia son eses 7 problemas que listei aí. Ecoloxía, sostenibilidade, mobilidade, bueno, podedes ler por vos mesmos. E tiña máis material, pero paro aquí porque creo que son ideas suficientes e así respeto o horario. Moitas gracias por vosa atención. Moitas grazas, Felipe. Faremos unha quenda de preguntas e debate ao final do panel para organizar un poquinho mellor. Continuamos con Mar Bóveda, de Caixal Proxectos Culturais. Ela é titular de Ciencias de Educación, é especialista en intervención socioeducativa para o desenvolvemento comunitario mediante a posta en valor do patrimonio cultural, cunha longa trayectoria en proxectos de difusión e divulgación de patrimonio. No, esto. Bueno, bos días. A ver que tal vai isto. Bueno, para empezar, eu quero agradecer aos membros do Consello da Cultura, a xente, as persoas da sección de Patrimonio, Bens Culturais e de Comunicación que fixeron, bueno, que me invitaron a estar aquí. Eu creo que despois de tanto tempo tamén é unha oportunidade de compartir mesa así con estas persoas e, bueno, con Felipe, despois de 10 anos, compartir mesa tamén xa non é calquera cousa, pero, bueno, está ben que estemos aquí todos para falar destas cousas, non? Eu, como dicía Manuel, veño do campo das ciencias da educación, pero tamén teño algo que ver co campo do patrimonio e, sobre todo, co patrimonio arqueolóxico que fai así algúns anos, no que fai algúns anos traballei bastante directamente. Iba a presentar varios proxectos donde se falara de distintas, bueno, que visualizaran distintas estrategias para esa divulgación do patrimonio cultural, pero ao final decidín presentar un só que, de alguna maneira, aglutina o
o que quero contar un pouquiño, non? Para explicar o que eu entendo por esa perspectiva participativa. Aínda que as xornadas se titulan Patrimonio e Comunicación, Novos Paradigmas, eu realmente creo que, nese sentido, non vou a presentar moitas novidades, realmente. Eu creo que o que vou falar é un pouco insistir no que creo que hai que seguir insistindo, non? Un pouco na reflexión de dos a prioris que fan falta, un pouco abundando tamén no que acaba de comentar Felipe, realmente ten bastante que ver con isto. E, pois, bueno, un pouco seguir insistindo no que xa levamos varios anos insistindo, non? Entón, porque realmente sigue estando de moda. A ver se aquí... ¿Dónde estoy dando mal, non? Aquí. Vale. Ben, gracias. Bueno, entonces, esta diapositiva simplemente a puxen porque falamos de perspectiva participativa, falamos de intervención na comunidade, de participación coas comunidades, de profesionais de patrimonio, pero realmente tampouco acabamos de definir moi ben quen son esos profesionais de patrimonio, que aptitudes, coñecementos que deben de ter, aparte dos que acaba de comentar ora Felipe en relación aos arqueólogos e arqueólogas, vaya. Pero nos últimos tempos, aquí mesmo tamén, levo asistindo a distintas xornadas onde se fala de que a participación cidadá é un pouco como a solución, ou a vinculación coa comunidade é a solución de moitos males en relación co patrimonio, non? E eu creo que, efectivamente, é necesario, como decía Felipe, estou totalmente de acordo, hai que traballar coas comunidades, no seu contexto, coa participación cidadá, pero a ver si a través de o que demostrar o que foi o proxecto que levamos a cabo en Santiago desde Caixal, pois entendemos un pouco o que eu comprendo que é a participación cidadá é a súa vinculación co patrimonio, non? Que significan, que consiste, que implicacións ten realmente. Bueno, o proxecto que veño a presentar, algúns de vos o mellor o coñecedes, os que estivestes en Santiago igual sí, chamouse Cultura Viva feito a Compostela, eran unhas rutas, uns itinerarios didácticos pola cidade e polas parroquias de Compostela. Vale. Levouse a cabo desde setembro de 2012 a xuño de 2013 e o que se diseñaron foron uns itinerarios didácticos onde se facían diferentes cousas, diferentes intervencións onde participaban especialistas de patrimonio, personaxes ilustres, científicos, artistas, artesáns e a poboación local. Era, de feito, unha maneira de enseñar a ver. Vale, un pouco tamén está ligado co que se comentou aquí na presentación, non? Que era a Cultura Viva feito a Compostela? Pois un proxecto educativo. Como queremos vincular o patrimonio coas comunidades, en que consisten os proxectos participativos? Bueno, pois eu creo que fundamentalmente os proxectos participativos son programas, son proxectos educativos. Compostela foi eso, precisamente, Compostela, a Cultura Viva foi un programa educativo de formación e dinamización social traballando cos distintos patrimonios e enseñando a ver, non? Ese distinto espesor histórico e cultural que teñen esas paisaxes culturales que existen no noso concello e engadindo aí o patrimonio natural, arqueolóxico, histórico, artístico, etnográfico, tanto na súa faceta material como inmaterial. E como engadimos a participación cidadá? Pois, bueno, sendo as propias persoas o seu que facer, os seus coñecementos, os que explicaban un pouco por que Compostela é o que é desde fai tantos séculos e por que sigue sendo. Cales son esas persoas que siguen facendo
que Compostela siga sendo o que é. Isto, bueno, é extrapolable a moitos outros sitios, evidentemente, non? Entonces, cal era a súa finalidade? Coñecer esa memoria oculta, e non tan oculta, pero sí oculta para moita xente, contando coas persoas que traballan hoxe en Compostela. E, pois eso, viaxando no tempo, camiñando, xogando, percorrendo edificios, prazas, carballeiras, rúas, etc. Cales foron os obxectivos dos programas? Pois ensinar aos cidadáns a importancia dese espesor histórico-cultural e desenvolver os principios pedagóxicos da cidade educadora. Vale? Mediante o traballo, neste caso, en Santiago, temos a sorte de contar con os centros culturais que, de alguna maneira, tamén, de forma transversal, fan como centros que chegan máis á cidadanía, non? E tamén queríamos fomentar esa creación artística cultural a través de establecemento de redes de colaboración cidadá participativas. Estes obxectivos non están así porque sí. O primeiro obxectivo é un obxectivo claramente de ensinanza-aprendizaxe que xa incluso alude a ferramentas didácticas para axudar na comprensión. O segundo é máis ben un obxectivo de divulgación científica. O terceiro fai alusión á cidade educadora, con esos obxectivos de desenvolvemento e integración persoal. En todo isto, a diferencia clara é que nos proxectos pedagóxicos o obxectivo de desenvolvemento das persoas son proxectos que teñen beneficios sociais e é a través do patrimonio que chegamos a eles, a través do coñecemento científico dese patrimonio, dos múltiples patrimonios. Entón, bueno, a quen iba dirixido? Pois realmente a todos os veciños e veciñas de Compostela. Insisto, de alguna maneira elexín este proxecto porque non había moito tempo, porque é totalmente, bueno, a súa metodoloxía pódese levar a outros lugares, non? E poder executar noutras realidades. Ben, insisto, foi moi interesante nunha cidade como Santiago ter, digamos, centros de referencia e de cercanía coa comunidade, coa sociedade, que son como son os centros socioculturais, non? Noutros lugares, pois, hai centros de cultura, etc. E como? Como facemos isto? Pois, bueno, con análisis da realidade, un pouco o que plantexou Felipe antes, non? Bueno, que temos? Temos un problema. E cales son as solucións, non? Pois ese análisis da realidade, o contexto sociocultural no que nos atopamos, o contexto, o micro e o macro, non? Ese diseño de programa a nivel máis amplio e a confección do proxecto de traballo de desenvolvemento da programación a nivel micro. Tamén a execución e seguimento de proxecto é moi importante, non é calquera cousa, porque neste caso, nos proxectos participativos, sobre todo, unha das cousas máis importantes é o proceso, é que exista unha avaliación formativa, é dicir, que se faga un seguimento e que se incorporen esas aportacións, tanto de profesionais como da xente que está participando nos proxectos, nas posibles variacións. Por suposto, unha avaliación final e unha retroalimentación. E digo por suposto, porque isto, nos proxectos educativos, témoslo bastante claro. Noutro tipo de proxectos, nos proxectos sociais tamén, e noutro tipo de proxectos fanse avaliacións de outro estilo. Pero non esa avaliación de que repercusión social ten, houbo ou non houbo aprendizaxe, de que maneira, que temos que cambiar, que é o importante. E para facer esa microprogramación, esa definición do proxecto, pois diseñáronse e definironse os itinerarios, elaborouse, fixose moito traballo de investigación e documentación para a redacción de contidos, e isto me leva, que vou comentar agora e xa o comentarei despois, a necesidade do traballo interdisciplinar, e é algo que tamén que comentou Felipe, e é algo que, bueno, creo que persoas que traballamos no patrimonio desde fai tempo defendemos tamén, non?
esta interdisciplinaridade, non? De traballar con arqueólogos e arqueólogas, antropólogos, antropólogas, pero tamén con pedagogos, pedagogas, educadores, monitores, guías, etc. Poño tamén como punto importante o contacto con institucións, expertos particulares, asociación de veciños, porque iso é tamén traballo de rúa, é traballo de xeración e establecemento de redes, é traballo participativo tamén. E a selección e formación das monitoras, porque neste caso foron monitoras, para aprender e ensinar a transmitir, mantendo as expectativas do grupo e mantendo ese ánimo, ese interese. Porque podemos dar moita información, podemos comunicar, pero non establecer ningún tipo de conexión coas persoas coas que estamos traballando, non? E para facelo, temos que coñecer o grupo de persoas coas que estamos traballando, temos que establecer sinerxias e temos que facer un traballo, digamos, en horizontal, tal como dicía Felipe antes, non de forma vertical. Volvo a repetir, atender o proceso, o que está a acontecer nese momento é o máis importante e non se vai volver a dar, non vamos a volver a ter o mesmo grupo, non vamos a ter as mesmas persoas, nin a mesma claridade, nin o momento que estamos vivindo é o máis importante, como a vida mesma, vamos. Ben, comento, os itinerarios realizados foron 58 rutas, vale? Con distintas temáticas, 32 de feito. Cando poñemos os Remes de Compostela na actualidade 1, 2, 3, 4 e 5, significa que estuvemos en diferentes obradoiros con distintos artesáns e distintos artistas, etc. O modernismo en Compostela 1 e 2, pois fixemos distintos itinerarios explicando un pouco o tema dos modernismos, as rutas literarias, etc. Bueno, un pouco aí tende recollidos, pois, bueno, o que foron. Poucos se repetiron realmente. Aí está outra vez a zapatilla, como lle chamaba a xente, que máis ben era o folleto. E, bueno, como resumo, antes de mostrarvos un pouco fotos, que creo que vai ser máis representativo as imaxes, pois decir que a colaboración que hubo foi totalmente voluntaria. Participaron 60 persoas, artistas, artesáns, especialistas, responsables das asociacións e persoal de institucións públicas e privadas. Estivemos, bueno, en 20 institucións diferentes, en 8 domicilios particulares. Fomos a casas de persoas, de artesáns e de artistas que nos abriron a súa casa e que nos enseñaron o que facían e como facían, non? Un pouco para que a xente de Santiago supera quen fai que cousa, non? E, de alguna maneira, que tamén eles nos dixeran, comentáramos, non? Que houbera ese diálogo para ver que realmente que é o que ten que ser patrimonio ou non? Porque, bueno, deso tamén habería moito que falar. Ao final, as persoas que se inscribiron, só podía haber 20 persoas por itinerario, fixemos unha estimación de 1.160 persoas e ao final, bueno, inscribironse bastantes máis, non? O equipo de traballo fomos 5 persoas, pero, bueno, realmente o máis duro levaron 4 e están aí postas porque, desde logo, sin elas non se podería ter feito. Fíxose todo moi rápido e moi deprisa. E por qué? Porque a participación tamén ten distintos niveis. Ten un nivel político, ten un nivel técnico, ten un nivel profesional, ten un nivel cidadá. E ás veces non se poñen en comunicación todos ao mesmo tempo, ningún leva a outro, e hai que facelo todo deprisa e correndo. Pero tamén hai moitas veces que ter esa conexión cos técnicos, cos políticos, igual que coa cidadanía, vale? Para poder levar a cabo distintos proxectos e que ese proceso de ensinanza-aprendizaxe se produza. Bueno, aquí puxen, porque quería nomealos a todas as persoas que participaron, Enrique Novo Pandelo, moitas delas o mellor non poden volver a facer este itinerario porque, bueno, son persoas maiores ou teñen outras situacións. Hai galerías de arte nas que estivemos que xa están pechadas,
pero queríamos mostrar o que se fai en Compostela de diferentes maneiras, non? E en cada un desos itinerarios facíamos actividades diferentes. Estivemos con, como vos decía, con Enrique Novo Pandelo, con José el Francés, que é un escultor, Carmen Gil e Lorena Gómez, que son as cesteiras de Vidán, Juan Monterroso axudounos para facer cousas na Facultade de Historia, como decano da Facultade, Olmo Blanco e Diego Vites de OFAC da Peregrina, o Francho de Arte Contemporánea, Carlos Delgado e Manuel Moure da Asociación Cultural da Rocha Forte e a Asociación de Veciños da Rocha, respectivamente, Cristina Trigo do Centro Galego de Arte Contemporánea, Patricia Porto, pedagoga e responsable da librería Lila de Lilí, unha das poucas librerías de mulleres que hai en España, que a temos aquí, con Paco Durán, que era vicerrector de estudiantes naquel momento de Cultura e Formación Continua da Universidade. Estivemos tamén con Juan Conde, Benigno Amor, Antonio Ibáñez e José López, responsables do Bradeira Galería Oeste, Leonor Díaz, artista plástica, Ana Serra, responsable de Media Lúa, Lúa Gándara e Adais, artistas plásticos e musicais que fomos ao seu taller e xa non están neste taller. Estou nos nomeando a todos porque hai xente que fixo cousas que xa non está ali. Quero dicir que ese dinamismo tamén entra dentro do que a cultura viva. Por iso se chamaba así, non? Este proxecto. Bueno, hai moitos máis que habría que agradecer tamén persoalmente. Eduardo Pardo de Guevara, o director do Instituto Galego Padre Sarmiento, estuvemos con ele e con Carlos, un dos seus investigadores, estiveron ensinando moitas cousas moi interesantes, proxectos que facían. Hai que agradecerlle tamén a Isabel Romaní, que nos explicou superben todo a importancia do que hai na biblioteca do Instituto de Estudios Galegos. Estuvemos na forxa de Alberto Leis Ferreiros, que sodes de Santiago, algúns coñecerédelo, con Claudio González, que tamén o coñeceredes. Bueno, estuvemos con moita xente, veciños, demais que nos axudaron, párrocos. Bueno, en fin. Falamos con todas as asociacións de veciños de todas as parroquias. Falamos con todos. Quero decir que o de facer proxectos participativos, demais, sí, a participación pode darse de diferentes maneiras. Pode ser de forma espontánea, impulsiva ou organizada. Nos pensamos que para que se produzcan determinados efectos e se transforme ese coñecemento en acción, ten que ser un traballo organizado e estructurado. Fixemos en todas elas unhas enquisas avaliativas e fixemos ese resumen do que había, non? A distribución por xénero, en xeral o que lle pareceran as visitas, tendes aí o 79% delas moi ben e o 20% ben. Temos moi boas notas en todos. As explicacións recibidas nas visitas tamén pareceronlle moi magníficas e as rutas pareceronlle entretidas. As explicacións foron suficientes. Recordo que moitas destos itinerarios eran a primeira vez que se facían e moi poucos se repetiron, moi pouquiños. Quero dicir que, de alguna maneira, non é o mesmo facer un programa por primeira vez e poñelo en marcha, como supoño que veremos ao longo destes 2 días, que un pouco xa cando chove sobre mollado, non? Cando xa vamos un pouco sobre seguro e xa facemos as cousas sabendo un pouquiño máis por onde coxeamos. Bueno, pois aquí temos, vos presento imaxes dos itinerarios, aquí está Enrique Novo Pandelo, estamos na súa casa, foi, bueno, é un tallista con José Francés tamén, aí abaixo, escultor, coas cesteiras de Vidán, fixemos unha rutiña aí camiñando. Isto foi unha recepción que tivemos co alcalde aquí no Pazo de Raxoi, que eso sí que foi un pouco inesperada, pero, bueno, tamén forma parte da realidade, non? Da participación. Presento vos varias imaxes tamén, bueno, aquí están facendo unha entrevista a 2 das participantes, polo medio, pois tivemos de todo tamén, cousas que suelen pasar, temos os medios de comunicación e temos que integralo. Unha ruta explicándolle un pouco onde está a muralla en Santiago, non?
os momentos de facer a avaliación. Aquí estamos no Furancho de Arte Contemporáneo na Parroquia da Peregrina, con Olmo e Diego Vites, que foi todo un éxito esa visita, descoñecida para moitos. No Castelo da Rocha, o Castelo da Rocha é outro dos exemplos que tiña pensado comentar, porque posteriormente este programa propuxeronme levar a cabo o programa de visitas, o servicio de visitas, diseñalo e poñelo en marcha de visitas guiadas ao Castelo da Rocha. E claro, cando se fala dun programa de servicio de visitas guiadas pode parecer que non é un proxecto nada participativo, pero realmente eu veño e o conto, xa que estou aquí, aproveito para dicilo, aínda que non sei se terei moito tempo, pero bueno, é un proxecto participativo, quero dicir, a grande maioría das cousas que se están facendo no Castelo da Rocha ou que se levaron a cabo, pois, de alguna maneira, foron propiciadas por o incesante traballo da Asociación Cultural e da Asociación de Veciños da Rocha. E iso é algo que hai que recoñecer, nomeadamente, algunhas persoas en concreto, como xa nomeei a Carlos Delgado, Manolo Moure e tamén a Suso Noia, que traballa activamente na recuperación ese espacio. Tamén o resto de veciños e de persoas de Compostela, de Santiago, que van á Rocha a participar de todas esas actividades. E teño que dicilo porque nos fixemos esta visita ao Castelo da Rocha antes de que se excavara. E fixemos a visita igual. A xente saliu da visita entendendo o que era o Castelo da Rocha. Temos aquí diferentes imaxes, vese tamén aquí bueno, non sei se isto, a torre de alta tensión, que agora xa non se pode ver ali, non? E pasamos a lugares onde, pois agora mesmo, nas visitas guiadas non pasaríamos, non? Bueno, outros intentando explicar urbanismos superpostos e, bueno, na Casa da Troia, itinerarios polo modernismo, facendo xogos de descubertas coa xente maior e tamén aprendendo deles, que é unha das cousas no que non fixen moito fincapé, pero en todos estes espacios en todos estes itinerarios había moitos espacios para intercambiar e dialogar, un pouco que falaba Felipe, non? Un pouco é levar a cabo eso que Felipe comentaba. Bueno, que estamos facendo un xogo con diferentes rapaces dentro da facultade, non sei se o vedes, ao final era facer un puzzle que está aí. E, bueno, diferentes visitas por arquitecturas, en fin, e, bueno, as visitas aos obradoiros, como vos decía, un dos mellores xolleiros que temos en España está aquí, e, bueno, eu diría incluso un dos máis importantes do mundo, pero, bueno. E, bueno, non quero deixar de nomear a nadie porque aquí hai outras persoas que fixeron, compartimos con eles roteiros literarios, en fin, foron todas, cada un deles, unha experiencia moi gratificante, creo que por todos os lados, vaya, tanto polos participantes como polas persoas que facíamos a experiencia. Aquí estamos con José Guitián, tuvemos un encontro e unha merenda con él, un pouco facéndolle unha homenaxe e contando un pouco o que era a súa vida e demais. Tamén estamos aquí, nestas fotos que estou sinalando, en dúas galerías, en unha galería que se chamaba Punto de Fuga, que xa non está, aberta no Museo das Peregrinacións, no Pazo Amarante, en fin. En diversos lugares particulares, na Forxa de Lois. E, bueno, simplemente decir que, como conclusión, as estrategias de divulgación do patrimonio desde unha perspectiva de participación cidadá constitúen proxectos sociais e educativos e colevan unha transformación da visión e coñecemento social respecto a ese patrimonio. O traballo co voluntariado, as actividades dirixidas ao público en xeral, xa non distingo distintos colectivos, vale? Que podían ser a terceira idade, infancia, etc. Xeran novos contidos, enriquecen e redefinen o que os expertos consideran ou consideramos patrimonio e surden novas expectativas de uso e de xestión. É dicir, aparecen tamén novos patrimonios, o mellor. Producen un incremento de interese polo patrimonio e a súa salvagarda. Todos os proxectos deste tipo requiren dunha importante reflexión previa.
dunha definición, dunha estrutura que organice e posibilite a participación para a transformación do coñecemento e a acción social e vayan máis alá dunha mera información. Vale? Efectivamente, os proxectos de participación cidadá, se están feitos e estructurados, non solamente son comunicar uns datos, nin deixalos accesibles a través de distintos soportes. Implican outras cousas, implican unha acción social e unha transformación dese coñecemento. Requiren, polo tanto, unha planificación e seguimento formativo para pasar dunha conciencia social comprensiva a unha conciencia social transformadora. Entón, o proceso, que é o máis importante, como xa recalquei bastante, necesita dun método pedagóxico que sexa forte e flexible. Necesitamos equipos que traballen en patrimonio de forma interdisciplinar con excelente formación, monitorado, guías, expertos que conducen as actividades, voluntarios, pero que estén formados para traballar e poder transmitir todos esos coñecementos dunha forma educativa, digamos, nese proceso de ensinanza e aprendizaxe. É, por suposto, necesario para crear esas situacións, establecer espacios para que se produza esa aprendizaxe correctamente. E, bueno, insistir outra vez máis en que é moi importante traballar en equipos interdisciplinares. E nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, María del Mar. E continuamos con Manuel Ángel Pombal. Mentre se acomoda, coméntanos, ele é vicepresidente da Asociación Costa dos Castros, que é un proxecto que está no Concello de Oia, en Pontevedra, membro da xunta directiva da Comunidade de Montes Veciñais de Pedornes, que é unha parroquia ali de Oia, e unha das comunidades integrantes deste proxecto. Moi ben, graciñas, medio tocallo. Bos días a todos. En primeiro lugar, quero comenzar a miña presentación agradecendo ao Consello da Cultura Galega o habernos convidado para presentar a nosa pequena experiencia, curta en tempo, pero intensa. E, bueno, decirvos que eu, por suposto, son que recén chegado, levo un par de telediarios neste mundo, o sea que calquera dos presentes na sala ten, a vos seguro, máis experiencia que a miña. Pero, bueno, hoxe veño aquí para intentar falarvos dun proxecto, dunha iniciativa que, bueno, visto que se leva xa comentado e o que chega aos nosos oídos, pois xa casi é como un pequeno milagre, non? Efectivamente, nós tamén considerábamos, como dicía Felipe Criado, entre outros problemas que tiñamos un importante, que é o que vos vou a tratar de desglosar na miña presentación, e, pois, bueno, nos puxemos mans á obra. Se leva falando de que hai que implicar a comunidade, pois, ben, a primeira particularidade do noso proxecto é que é a comunidade quen o lidera, de acordo? E vou a intentar pois un pouco amosar como se chegou a onde estamos hoxe e que tipo de actividades estamos desenvolvendo. De tal forma que, se un quere atopa un proxecto medianamente interesante, pois seguro que o que quere saber é onde, o que, o porqué, quen, cando e como. Pois ese, en realidade, vai a ser o guión da miña presentación, vale? Onde? Pois nós estamos aquí neste recuncho do Baixo Miño, no Concello de Oia, un concello, bueno, relativamente ten unha extensión de 183 km cuadrados e alrededor duns 3.000 habitantes. De acordo? Xa para comenzar, fixadevos que esta zona onde nós vivimos é unha zona da costa galega que ten unha particularidade en cuanto a orografía identitaria que prácticamente non se repite ao longo de todo o perímetro da nosa autonomía. E o concello está limitado por Baiona ao norte, Tomiño e Rosal ao sur, e ao oeste temos o Océano Atlántico. Ben, cal é o produto? Ben, pois, como en outros moitos concellos, temos unha gran riqueza e patrimonio tanto ambiental, cultural, paisaxístico. Pois temos unha serie de ríos e regatos, en realidade por estar
no medio da Serra da Groba, pois a maioría dos regatos son moi pequeniños, agás o Atamuxe, que é un dos últimos afluentes do río Miño, e, lóxicamente, pois, froito deses regatos en plena Serra da Groba, pois temos grandes e fermosas fervenzas, sobre todo cando chove, pero, bueno, en Galicia suele chover. Temos unhas pozas que son impresionantes, algunhas moi afamadas, como son as de Loureza, ou estas de a Poza Grande de Mougás. Por suposto, nese ambiente húmido, pois temos gran cantidade de fauna e flora, como, por exemplo, a chiglosa lusitanica, un endemismo do noroeste peninsular. Temos, e logo volverá a sair, un bosque de sobreiras moi particular. Temos, por suposto, unha paisaxe impresionante. Esta é unha foto aérea sobre o castro de Chabella, un dos que estamos actuando a día de hoxe, con as vistas impresionantes sobre o porto de Oia, o Mosteiro e boa parte da rasa atlántica que temos na zona costeira. E, por suposto, temos moitos enclaves con gravados rupestres e un dos máis afamados pois é o famoso barco que se considera de orixe mediterránea de Auga dos Cebros. E, entre todo isto, pois, temos o noso buque insignia que é o Mosteiro de Oia, o mosteiro cisterciense. Ben, entonces, teñamos moitas cousas, están aí, son nosas, pero realmente considerábamos que estaban aí, pero casi ninguén o sabía, incluso os propios veciños. De feito, un dos eslogans de Costa dos Castros dende o seu primeiro momento é que temos que venderlle o que temos aos nosos propios veciños. De acordo? Había que comenzar por informar e divulgar dentro do propio concello todos estes valores. Entonces, pues, considerábamos que era preciso facer algún tipo de actuación e tamén de promoción. De tal forma que a finalidade sería, digamos, pois, crear unha rede de recursos turísticos para o concello. Por suposto, nen que dicir cabe que se trata dun proxecto a longo prazo e que non hai presa, digamos, o único interese é ir crecendo pouco a pouco todos os anos. Ben, quen? Os primeiros actores principais foron 4 comunidades de montes. No Concello de Oia temos 6 parroquias, cada unha coa súa comunidade de montes, e foron as 4 da costa as que iniciaron este proxecto. A comunidade de montes de Santa María de Oia, de Pedornes, de Vilá de Suso e tamén a de Mougás. Pero xa dentro un primeiro momento tiñamos claro que queríamos que todas as 6 parroquias participaran, de acordo? E xa este mes de abril, nas súas respectivas asembleas, tanto a de Burgueira como a de Louraza aprobaron xa entrar a formar parte con nós do proxecto Costa dos Castros. Por suposto, logo tiñamos claro que había que implicar o Concello, sí ou sí, de acordo? E, incluso en certos aspectos, pois, era este Concello quen teria que liderar a nivel institucional algunhas das nosas actuacións. Pero, por suposto, como tamén se comentaba con anterioridade, non estamos solos, este proxecto que pretende é aglutinar a todo aquel que queira aportar algo. E todo aquel que queira aportar algo é ben recibido. Xa dentro do primeiro momento, pois a Asociación de Amigos do Mosteiro de Oia, a CAMO e a Asociación Naturalista Baixo Miño, a Naván, estuveron moi implicadas e tamén se conta coa colaboración da Asociación A Jalleira. E, ademais de personas particulares ou calquera outro colectivo que queira aportar algo ao noso proxecto. Ben, como comenzou todo isto? Pois vedes que Costa dos Castros nace no 2005. De feito, isto artellouse todo antes das eleccións municipais para, unha vez de ter representantes no Concello, presentarlo ao equipo do goberno e tamén aos grupos da oposición. Como sabedes, Oia fomos os primeiros, algunhas veces somos os primeiros en moción de censura e volvemos a presentarlo porque xa cambiaron o equipo de goberno, ainda que xa coñecían o proxecto estando na oposición. Lógicamente, logo tiñemos que darlle un carácter propio xurídico para poder acceder a subvencións e este mesmo ano
aquí hai un problema. Pois en 2005 e 2006 e 2015 e 2016. Perdón. Este mismo ano foi cando se legalizou a Asociación Costa dos Castros. O sea que apenas temos un ano de vida. Ben, pero cales son os antecedentes? Pois, fixádamos, no 2008, aquí sí que está ben, a Comunidade de Montes de Vila de Suso comenzou a traballar sobre o seu sobreiral, considerado o bosque mediterráneo máis occidental de Europa, de tal forma que no 2011 xa foi declarado pola Xunta de Galicia como espacio privado de interese natural, o primeiro, e este mesmo ano ven de ser incluído no catálogo de árbores senlleiras. No 2010 foi a Comunidade de Santa María de Oia a que iniciou unha serie de actuacións no enclave da Pedreira, con gravados rupestres moi interesantes e con as vistas fantásticas sobre o porto e o mosteiro de Oia. Un ano máis tarde foi a Comunidade de Mougasa que comezou as súas actuacións no Castro da Cabeciña. No caso de Pedornes, somos a parroquia pobre, empezamos máis tarde, pois levamos adiante unha serie de actuacións na zona da Pousadela e de Outeiros do Morouzo, outros dous enclaves con interesantes gravados rupestres. Pero claro, é dicir, tiñamos claro que solos podemos chegar moi lonxe, pero que se nos xuntábamos poderíamos chegar máis lonxe aínda, non? E daí foi cando comenzaron a haber actuacións comuns, cando normal en casi toda Galicia estar litigando co do lado polo marco. Xa sabedes que, amiguiño sí, pero o marco que non me toquen, non? Bueno, pois a primeira experiencia, en realidade, foi a través dun proxecto europeo liderado pola Universidade de Vigo, na que eu tive a sorte de participar como investigador, e foi cando diseñamos e marcamos a ruta máxica de Oia. Iso foi entre os anos, sobre todo, 2012 e 2013, ainda que é algo que sigue crecendo e continúa. E aí xa contáramos coa colaboración da Camo e Anaván. E cabe sinalar que esta ruta transcorre por as 4 comunidades de montes da costa que foron as que inicialmente lideraron Costa dos Castros. Isto foi moi importante porque a hora de chegar aos veciños, xa sabedes moitas veces como somos os galegos, e sobre todo cando ven alguén a propornos algo, porque foi a proba do algodón, é dicir, non era que nos tiñan que creer, xa había feitos. Feitos importantes. Entón, iso é moi importante para que os veciños se sumen ao proxecto, de acordo? Pero non só iso, xa se miraba xente durante todo o verán, sobre todo, pois transcurrir, preguntar, acceder. Un dato que ilustra isto é que o ano pasado triplicáronse as visitas á oficina de turismo de Oia, sobre todo preguntando por Ruta Máxica de Oia e o Castro da Cabeciña, que foi o que máis estivo nos medios de comunicación. De acordo? Entonces, claro, os veciños que eu entendo, para meus pais e tal, pois aquilo eran pedras. Cando eu era un cativo tamén eran pedras, de acordo? Entonces, pois, agora, pouco a pouco, dice, pois, se a tanta xente pregunta por iso, tanta xente visita, pois é que algo interesante e importante debe de haber, non? E é unha forma de irlos implicando pouco a pouco. Pois como? Pois, lóxicamente, houve que implicar a veciñanza. A maior parte destes recursos naturales e patrimoniales atópase en monte comunal, de acordo? Co cal, calquera actuación precisa que sexa aprobada en asamblea. Entón, hai que ter a asamblea, digamos, do teu lado. E para... Eles son os que ten que aprobar as partidas orzamentarias. Entón, claro, ten que apoiar este tipo de iniciativas. Pero logo, a través de medios de comunicación, páxinas web, por suposto, trátase de facer arqueoloxía pública e implicar a voluntarios na medida do posible e seguindo o eslogan de abertos por obras, é dicir, que sempre que se está excavando, calquera que se acerque, será informado e recibirá unha visita guiada, de tal forma que se traballa durante os fines de semana, que cando máis xente soe dedicarse a estes paseos e actividades, e se tal, descansase algún día pola semana, para poder estar abertos, digamos, durante
a fin de semana. Visitas guiadas, andainas, festas, etc. Toda unha serie de actividades. Logo vos porei tamén algún exemplo. Por suposto, había que implicar o Concello, xa conseguimos que este ano no seu orzamento pois houvese unha partida para a Costa dos Castros e logo pois unha serie de convenios de colaboracións nos que non vou entrar en detalles, se logo alguén quere pois podemos no debate final, pois con ICIPIC CSIC, con Dick Ventures, uns ingleses a través dos cales lanzamos o ano pasado o que é a primeira campaña de micromecenado arqueolóxico galega e pode que nacional, descoñecemos, outro coa Universidade de Portland, é dicir, o que había era que sumar esforzos e remar todos na mesma dirección. Logo, isto te leva a que poidas desenvolver actividades que a priori eran totalmente impensables. Ben, se pensamos nos veciños, nas comunidades de montes, eles, un dos aproveitamentos é o forestal, como é lógico. Aí vedes parte de Mougás e do monte comunal, vale? Entón, podemos fixar neste pequeno promontorio totalmente arbolado que é, en realidade, o Castro da Cabeciña. Así estaba antes de que comenzaran as actuacións, inicialmente pola propia Comunidade de Montes e agora a través de Costa dos Castros. Aquí xa se estaba eliminando parte desa arboreda, vale? Vedes esta zona de aquí onde está os petroglifos principais e estaba todo rodeado e encima de eucaliptos, vale? E este é un aspecto actual, co Castro totalmente deforestado e totalmente limpo e accesible. O cal xa descubriu unha serie de detalles que antes eran totalmente imperceptibles. E logo comenzaron as campañas de excavación. Ben, outros exemplo do previo, pois este é o plano xeral de Ruta Máxica de Oia, que aparece en verde, que pasa por distintos asentamentos, 2 recintos fortificados, pasa polo bosque de Sobreiras, pasa polas pozas de Mougás e logo por unha serie deses que os arqueólogos definides como outeiro santuario, donde, a parte das fermosas vistas que hai sobre o Atlántico e sobre a rasa costeira e os asentamentos de poboación, pois tamén ten importantes gravados rupestres. Ben, este é o que é as vallas principais na estrada xeral que anuncian inicio e fin da ruta, que está sinalizada bidireccionalmente, con este tipo de postes, que intentan que non causen moito impacto visual, e estes son 3 exemplos das 18 mesas interpretativas que elaboramos para os distintos puntos de interés polos que transcorre esta ruta, que ten aproximadamente uns 20 kilómetros e que se alguén non a fixo, pois lle recomendo que aproveite o verán para percorrela. Ben, hai unha semana se presentaron as actividades para este ano 2016, aí tedes unha relación, non vou a pasar por elas, porque ao final vos dou o enderezo da página web e onde poderedes entrar e velas. Sobre todo porque hai algunhas que incluso ainda están pendentes de concretar. Fixadevos que outra das actividades para implicar a veciñanza é realizar unha serie de barferencias, vale, nos bares da zona para que a xente poida participar do proxecto. De acordo? Temos xa unha cervexa a cabeciña, venta de packs gourmet a cabeciña, etc. E aquí tamén se implicou os empresarios de Oia, todo aquel que quixo participar, pois para financiamento da página web, xa temos unha adega, a adega Terras Gouda, que tamén colabora con nós, Gades, Ifas da Terra, en fin. E isto era o que vos quería comentar. Graciñas pola vosa atención, aí tedes... Simplemente é o enderezo electrónico do proxecto e este é o enderezo electrónico da nova campaña de micromecenado que lanzamos este ano. Bueno, moitísimas grazas, Manuel. Temos un poquinho de tempo para preguntas, comentarios, opinións. Se queren facelas. Sí, vanlle acercar un micro un momentiño. O micro é importante porque así se poden escoitar tamén en streaming. Hola, chámome María García Alén. Bueno, primeiro que todo, quería felicitar a todos os ponentes polas súas aportacións, que foron todas interesantes e moi complementarias. Eu o que quería preguntar, a verdad que
a calquera dos da mesa que me poidera contestar é que, bueno, sabedes que acabase de aprobar a nova Lei de Patrimonio, está recén sacada tamén o decreto de turismo de Galicia, non? Está moi relacionado co que se está a falar hoxe, non? Estades a falar de colaboracións entre os diferentes persoas dedicadas ao patrimonio, a implicación da veciñanza, voluntariado, visitas guiadas. Neste último caso falades de visitas guiadas a petroglifos. Sabedes que pola Lei de Patrimonio, pola nova lei, tense que facer con guías turísticos, non poden ser xente de xestión cultural, xente que ten empresas de xestión cultural. Podes ter calquer tipo de formación, ser máster de patrimonio, ter calquer tipo de formación no eido da cultura, pero se non tes o carné de guía turístico non podes traballar nese campo, non? Agora está xa totalmente regulado, non? Entón, era un pouco, se sabedes como imos solucionar este problema, porque é un problema que eu penso que nos mete a todos, estades a falar de voluntarios que xa non van poder facer eses traballos, non? A administración meteu na lei e agora mesmo estamos un pouco desprotegidos todos os que nos ocupamos deste tipo de traballos. Quería saber un pouco a vosa opinión. Gracias. Interesantísima pregunta. Sí, perfeito. Pois eu iba a deixar que a pregunta responderan calquera dos meus compañeros na mesa pensando que a pregunta era outra, pero como unha pregunta tan concreta como esa, personalmente sinto que non podo escaquear a miña opinión. Como se vai a... Rematabas con unha pregunta moi concreta, María. Como se vai a conseguir isto? Cambiando a lei. A lei... No, vou insistir medio minuto máis nesto. A lei nace bella. A lei nace bella e ademais nace mal, porque debería de ser práctica asumida que non se pode aprobar unha lei de patrimonio, unha lei do ámbito da cultura que non reúna o consenso maioritario, non direi unánime, porque nunca será posible, aunque foi a pasada lei, que foi aprobada por unanimidade. Nunca se debería aprobar unha lei que non reúna consenso maioritario, por suposto, das forzas políticas e de quenes están detrás das forzas políticas. Por iso nace mal, pero sobre todo que nace bella, porque moitas das cousas que estamos a falar aquí non están recollidas e imposibilitadas na lei. A lei ten, se aínda exagero ou abuso un poquinho máis, a lei creo que insiste demasiado no que hoxe estamos a identificar, concretamente na Asociación Europea de Arqueólogos, que ten sido o grandísimo problema do patrimonio no pasado, que é insistir simplemente no preservacionismo extremo sin abrir novas posibilidades de acción. Por iso a lei nace bella e non creo que sexa motivo para pensar como correxila, non, habrá que cambiala. Non me quero estender máis, porque seguro que Mar e Manuel teñen cousas que decir. Non, bueno, eu unha das cousas que considero dende fora, repito unha vez máis, é que este tipo de leis, eu non sei se os teóricos afectados, é dicir, os guías turísticos se sinten contentos con ela. Eu penso que non, vale? Porque eu vexo dende o punto de vista que foi o que tiña que presentar aquí, dende o veciño, vale? Entón, para empezar, estamos pondo en valor algo que se nós non o facemos, neste caso, ninguén o faría, vale? Todas as experiencias que temos, eu podemos contar un caso ali, veciño dos meus pais, de uns estranxeiros que compraron unha casa bella e por estar a algo menos de 200 metros dun castro polo que non se fai nada, tuveron que gastar todos os cartos que tiñan para refacer a casa nas prospeccións arqueolóxicas, que patrimonio lle exixiu. E agora, claro, e ademais que non iban a restaurar máis que a casa que leva aí non sei cantos centos de anos, de acordo? Entón, o paisano pode, neste caso, comunidades de montes, acceder a aprobar partidas presupuestarias sempre cando se vexa que aquilo crece e tal. E todo está, lóxicamente, baixo a custodia e a supervisión dun equipo de arqueólogos, lóxicamente, vale? Pero eu entendo que se ninguén como voluntario vai a poder facer nada, nin
nin no que é a actuación na excavación, nin no que é as visitas guiadas, eu penso que isto non ten futuro. Sinceramente, penso que non ten futuro. Por lo menos, a realidade que eu coñezo. Bueno, eu estou de acordo co que dixo, por suposto, co que dixo Felipe e o que dixo Manuel Ángel, pero tamén teño claro que eu creo que o que temos que facer é seguir traballando e seguir facendo as cousas, os proxectos e seguir demostrando que como decía Felipe, a lei naceu bella e que a xente que está legislando ou, bueno, non sei, terá en algún momento que percatarse e nós tamén teremos que actuar, participar para que isto cambie. Aínda que xa sei que se fixeron actuacións desde o propio Consello e demais, pero bueno, hai que seguir facendo as cousas. Solo decir que o proxecto de Cultura Viva é un dos múltiples proxectos que podía contar, precisamente ten que ver con eso, porque en Santiago sabedes que, como ben decía Manuel Ángel, en determinados lugares non van os guías turísticos, non son cartos, pero en Santiago sí. Eu non tuve ningún problema con ningún guía turístico, ningunha asociación, nada. Ninguén me chamou a atención para nada. Estábamos traballando con xente de aquí, coa comunidade. Supoño que non había interese ou supoño que a forma de facer era distinta tamén. Entonces, un pouco abundando tamén o que quería decir, non, que un pouco temos que plantexar tamén que é o que estamos facendo, o que queremos facer, non? Co patrimonio, porque tampouco é nada que non leváramos facendo moito tempo, non? Abundando no que preguntaba a compañeira, quería preguntarvos que levamos como 20 anos traballando na arqueoloxía pública, na ciencia pública, Felipe é un exemplo de hilo. Por que credes que salen agora estas reaccións en contra, digamos, ou legislando neste sentido? Non creo que a pregunta vaya para min, va para a mesa, como Guadalupe dixo, así que se queredes contestar. Creo que o debate sería longuísimo, pero sí que é certo algo que claramente hai que decir, que por razóns distintas a todos nos alcanzan e que en gran medida nacen ou se quentan a carón do debate actual, da experiencia actual da crise, e que a justificación tamén da crise estamos a sufrir moitos ámbitos do social unhas medidas, unhas accións regresivas que nos deben de preocupar, pero que non fai falta que cheguemos ao mundo do patrimonio, ás leis de patrimonio. Deixademe falar simplemente de como están retrocedendo os dereitos e a situación da muller na nosa sociedade. A partir de aí, que podemos esperar? A ver, o debate será moito máis longo de por que está a ocurrir. Creo que claramente unha das forzas motrices deste movimento de reacción ten que ver ca estrategia que chegou a ser a generación dunha crise que o justifica todo. Es que non tiño micrófono. Última pregunta, porque vamos sobre o tempo, máis ou menos. Sí. Eu quería facer unha observación no senso de que acaba de decir, non? Temos outras mesas que podrán interrelacionar transversalmente todos estes temas. Non obstante, quero facer unha nova, non? Está xa a configurar o Atlas da Paisaxe de Galicia. En el se fala de que hai un instrumento participativo de comunicación coa ciudadanía que está máis implicada. A pregunta miña é, tivo ese requirimento a esas reflexóns sobre esta lei de paisaxe de Galicia? Non. Bueno, pois entonces, como temos que entrar con as outras paneis,
Deixame engadir unha cousa solo sobre isto, porque efectivamente, como ben dis, hai moitos temas, xuntástedes moitos temas e ponentes nestes 2 días que van a dar diferentes perspectivas sobre as mesmas cuestións. E penso que saldrá, e sen ir máis longe, supoño que, por certo, a intervención de Guadalupe esta tarde, de alguma forma insistirá en elo, que sobre o tema de participación e como se artella a participación hai moito que falar, porque a todos agora se nos alcanza que efectivamente a participación é importante, pero o que non podemos deixar de pensar é que moitas veces os chamados mecanismos de participación, os medios de participación que se artellan, non son precisamente nin prácticos, nin son realmente radicais no sentido de ir a raíz dos temas, sino que son, ao final, disfraces, mascaradas das que se revisten os procesos para xustificar a decisión. A lei do patrimonio, que eu saiba, non tivo ningún mecanismo de participación máis aló do habitual e tradicional de que foi que se poderán presentar alegacións. O noso Instituto de Ciencias do Patrimonio fixo unhas alegacións longas, razonadas e que están disponibles para acceso público na repositorio institucional do CSIC e ademais foron unhas alegacións que asumimos como instituto, non como persoas concretas pola importancia do tema, o cal lle dá un pulo máis. A lei da paisaxe sí que tuvo un mecanismo de participación, pero chegando a estar bastante cerca, precisamente porque o estiven profesionalmente, da lei da paisaxe e do Atlas da paisaxe de Galicia, diría, cando menos, que o mecanismo de participación é moi discutible. Foi un mecanismo aberto no que se podían decir cousas e recoller ideas. O mesmo lema foi precioso, nós somos paisaxe. Pois sí, é precioso, pero que máis houve detrás deso? É algo a investigar. É algo a investigar porque, se de verdade falamos de participación, hai que falar de xeitos radicales de facer a participación presente en aquilo que estamos facendo, non de legitimar os procesos de decisión que xa están tomados ou que se van a tomar máis tarde. Isto é algo que hai que ter moi en conta. Ben, pois como decíamos, vai haber tempo para debate. Facemos agora unha pequena pausa, ás 12:05 estamos aquí.